En Ribadavia estamos a levar a cabo diferentes medidas para loitar contra a propagación do coronavirus. Estamos a traballar en medidas de prevención, como son as desinfeccións, centrándonos fundamentalmente nos espazos abertos ao público e, como non, con prioridade absoluta para o que ten que ver co centro de saúde, desinfección do centro de saúde e da residencia de ancianos, pero estamos a tomar tamén medidas de outro ámbito. Por exemplo, no eido dos servizos sociais, estamos a tomar medidas para intentar acompañar a aquelas persoas que están en situación de especial vulnerabilidade, poder facerlle a compra a persoas maiores que o demanden e que o necesiten para non ter que sair da casa, e de diferentes medidas de acompañamento e de estar con aquelas persoas que pola súa idade ou pola condición de vivir soas están nunha situación de especial vulnerabilidade. Despois estamos tomando tamén medidas de carácter tributario, estamos suspendendo todos os plazos administrativos, non pasamos recibos de tributos nin tasas en tanto dure o estado de alarma, vamos a devolver de oficio as tasas daqueles servizos municipais que cobran tasa e que por razón do estado de alarma non se están prestando, e vamos tamén intentar suspender o que é o cobro daqueles alugueres de espazos que son de titularidade municipal. Estamos tamén traballando en servizos mínimos no concello, non están os servizos municipais abertos ao público, a atención é telemática ou telefónica exclusivamente, salvo que sexa estrictamente necesario que con cita previa sí se podería acudir ás instalacións municipais, e en definitiva o que queremos é dende o Concello de Ribadavia traballar man con a cidadanía para levar adiante esta situación e loitar contra a expansión do coronavirus. Por eso vos pedimos a todos e a todas que, independientemente das medidas que tomemos dentro do Concello, isto non vale de nada se non colaborades con nós. Por eso nos entendemos que é fundamental que a cidadanía de Ribadavia respete escrupulosamente as medidas de confinamento decretadas polo Estado, que respete escrupulosamente o feito de quedar na casa, salvo que sexa estrictamente necesario e inaplazable o feito de ter que sair por algunha das razóns que marca o decreto de estado de alarma, pero ante todo e sobre todo pedímosvos por favor que colaboredes con nós e que vos quededes na casa. Quedadevos na casa. Moitísimas gracias.